Hora no monte eu esperando por esta vítima. Increíble, o sea, e iso que é o jefe? Oh! Perdona, chaval, que cheguei un poquiño tarde. Autónomo, autónomo, non paro. Eléctrico. Que tal, todo ben? Pero, Mandaron un profesional á Xunta, sí señor. E ves así a cortar pinos, ves así a desbrozar un monte. No, téñome que preparar. Home, prepárate un mínimo. Prepárame O sea, agora, pois xa chegas unha hora tarde. Prepárame agora e vamos ao cheo. E ves así que ves de reenganche ou que, jefe, eh? Son autónomo, veño de traballar, a vida é autónomo así. Voume que te fai, limpando piscinas? Voume preparar. Tú queres preparar tamén un poquiño? Eso espero que Agárrame, sea, agárrame que non teño mesa, agárrame. eso espero que sea a gasolina da motosierra. Isto xa mo dicía meu abuelo, antes de ir pa monte hai que prepararse. No, non me verás eso ahora. Ah, te cago en su madre. É da casa, eh? E agora mándolle, <coughs> que me queda na forza, unha galletita artinata, facía o meu abuelo. Un profesional da madeira. Ah. Veña, vamos ao choio. Ao choio, a funcionar, a funcionar. Pero espera un momento, espera, espera, onde vas así? Pero onde vas así? Vaste meter así no medio dos toxos e desbrozar. Ponte por lo menos unhas botas como Dios manda, home, por Dios. Ponte por lo menos unhas botas, algo. Non vas ir en chanclas. Trapallada, vos na Xunta póñemos a cabeza loca, non? Seguridad, seguridad. A madeira corta, Cristo bendito, hai que aprender a cortar e deixarse de tanta tontería. Llevas aquí unha hora e aínda non calentaxe a máquina, me cago en... Para, tranquilo. Onde é ese peligro que é isto? Eh? Mi madriña querida. Oye, Non sei se teño que mandar estás falando cun ingeniero forestal. Esto eu non vi en mi vida. Esto está completamente prohibido. O sea, eso que fas ti? Eso que andas ti cortando en chanclas andas por medio do monte. De conto estou hasta o carallo eu. Tú de que és profesional? De podar ou de que? Es un profesional de cortar concretamente a miña especialidade despois de estar 2 anos en medio na Xunta traballando, bueno, traballando non, nun cursillo, é cortar os pinos pero que caian exactamente no sitio, o sea, cortar o pino e pa! Solo cortar Que cae. pino, solo cortar pino. Bueno, podo cortar pino, podo cortar eucalipto, podo cortar... Pero solo cortar. Aí ahora decidimos o que corta, corta. No, é que nós especializamos, non como ti que és un desastre. Ti vas te po monte como unha cabuxa, nós especializamos exactamente no que hai que facer. De conto estou hasta o carallo eu. Córtame un árbol, a ver por onde cae. Córtame. Empeza Que hai que cortar aquí? Que hai que Córtame ese eucalipto. A ver, Córtame ese. A ver, en primeiro lugar, Xunta, no, estamos apañados. Espera, en primeiro lugar, pa onde queres que che caia? Quero que caia pa aí. Pa aí? Exactamente pa aí? Sí. Pois mira, nós traballamos con ferramenta de precisión. Vamos a ver. Vamos a mirar. Pois é como se aprende no curso. Home, claro, joder, somos profesionales. Ti crees que vamos traballar en chanclas? <laughs> Vamos a ver. Estos son 45 grados. Hai que... Había que cortar o piñeiro hoxe, non é pa mañán, porque se vamos así, eh? Non ofendas a un profesional. Vale. Eu porque me subvencionado de xunta, Eh, non sei eh, non estou jodido, eh. Deixa mirar ahora. Ai. Vamos a ver. Este... O vento. Moi ben. Pa aí, non? Sí. Pois nada. Vamos alá. Arrímate pa aí, non te lastimes, ten cuidado. Vale, tú a túa, ven. Vete pa casa, eh. Ah, me cago. Non apagou o motor por Como se a culpa fora miña. Como se a culpa fora miña, joder, aparcas o coche aquí. Onde está o río? Ai, me cago, ai, Dios mío, o autónomo sempre ten que pagar o autónomo. Hostia, por lo menos, ven pa cá. Por lo menos funciona, eh. Ai, me cago en la madre que me pariu, ai, me cago en Dios. Por lo menos funciona, eh. Oye, si queres, quito as ponlas, eh, vou quitando as ponlas. Eu, Dios, píllanos confesados, por Dios. Olvídate, olvídate de cursos e forma pa xente que traballe, por Dios, que colla unha maquiniña. Déixate de cursos e de cobrar impuestos, por favor. Santísima Trinidad bendita. Eu quitei o curso, tío, dígoche verdad. Déixate de cursos, que me estou a encender xa, me cago en Dios. Eu quitei o curso Ai. legal. Ven mirar como quedou isto, fai favor, ven mira. Oye, igual, atende. Como arranca, mira. Eu creo que como arranca igual te podes levar pa casa, eh. Está como, mira, o motor, mira. O motor está funcionando. Que non podes levar pa casa. Chámame á Xunta que veñan acá os chicos, chámame aí. Oye, tío, eu sinto na alma. Ese é o curso que fixeche tú, ese é o curso que fixeche tú. Non me digas que Non me toques, non me toques, non me toques. Oye, non me digas que non tiñas o coche todo. Ya non me digas que estou borracho cun chupito que tomei, que estou decidido dime, como para non cabrearme, chaval, eh? Oye, eu non sei se non tes seguro, non? Un piño. E non apagou, eh, o coche No, no, pois. Eu penso que está claro que hai que facer certificados, cursos e todo, pero tamén estaría ben Ir ao monte a traballar un pouquiño, a coller un pouco de habilidade. Se non armas un Cristo. <laughs> Bueno, dalle caña, que aínda chegamos pa comer. Dalle aí.